Hoxe era un deses días nos que nada me apetecía. Atopábame triste e desganada. Non tiña ganas nin de levantarme. Non sei de onde saquei forzas, pero aquí estou, a esperar na consulta de atención primaria, onde me reciben a médica e o enfermeiro para facerme un recoñecemento mentres me preguntan polo meu estado de ánimo. Díxenlles que tan só estaba un pouco cansa, pero hai sinais que che delatan. Como van as cousas na casa? Ás veces estas lesións son debidas a golpes producidos por alguén. É o seu caso? Expliqueilles que non son nada, que son un desastre, que tropezo e que todo o fago mal. É normal que o meu marido se enfade comigo. Un home como el non debería ter que aguantar as miñas torpezas. Ningunha persoa merece ser maltratada. Vostede non é culpable de nada. Eles axudáronme a tranquilizarme e a recuperar a miña autoestima e aconselláronme como resolver a miña situación. É importante saber que aínda hai xente que se preocupa por min e poder mirar ao futuro con esperanza. O equipo de atención primaria escóitate, axúdate e acompáñate nas decisións que tomes. Cóntanolo.